É evidente que o problema nunca é unha especie vegetal, o problema non é o eucalipto, o problema son as políticas e o problema é a escolla do modelo, a ausencia de ordenación, a ausencia de planificación e a búsqueda duns objetivos diferentes dos que nós creemos que son máis convenientes para o país. Si se planifica a política forestal simplemente enfocada para a venta de pasta de papel, é evidente que nos sairá un modelo de monte diferente que si os nosos objetivos son a creación de un monte diversificado, complementario cas actividades agrarias e turística, con un monte multifuncional, creador de emprego e de valor engadido. É moi diferente o modelo que nos temos desenvolto en Galicia. Por certo, Carlos del Álamo e Isabel Tocino, membros do Consello de Administración de ENCE, no seu momento, nos anos 90, tiveron capacidade de decisión para planificar as plantacións de eucaliptos no ámbito galego e no español. Ministro, ministra e conselleiro de Medio Ambiente, cando se definían as políticas forestais, cando se daban subvencións para reforestar as terras agrarias, estaban eles decidindo e hoxe están no Consello de Administración de ENCE. Por lo tanto, os objetivos do Partido Popular para Galicia foi precisamente o que temos hoxe. Un modelo enfocado cara a venta de pasta de papel, un modelo baseado na cantidade e non na cualidade, un modelo que crea pouco emprego, un modelo desordenado e sin planificación. De feito, denunciábamos durante a tramitación da Lei do Solo que moitas masas forestais de caducifolias e frondosas quedan desprotexidas, porque define os espacios especialmente protexidos forestais como aqueles onde os montes veciñais en mancomún e un mapa de solos, un catálogo de solos de interese forestal, catálogo e mapa que nin siquiera existe. Despois de tantos anos, non temos nin siquiera mapa de solos para ordenar e planificar onde sí poden estar estas especies e onde é contraproducente por interés xeral que estén estas especies. Non fixeron nin o mínimo. E así temos un modelo que en cifras demostra o que é. Quer dizer, temos o 68% da superficie, temos o 50% das cortas do Estado e creamos só o 13% do emprego forestal do Estado. Esa é a definición perfecta e a demostración perfecta de que este non é un modelo que nos interesa a nós. A nós nos interesa un modelo para Galicia que cree moito máis emprego, que fixe poboación no rural, que cree valor engadido, que cree unha industria transformadora ao seu redor. E por eso denunciamos que unha vez máis o Partido Popular, a pesar de que poida decir aquí bonitas palabras ao respecto, está deseñando un plan forestal de Galicia unha vez máis sin esa visión multifuncional, sin esa visión diversificada do monte. Dos 25 axentes que están a traballar no plan forestal, 20 son do sector forestal. Deben de estar eses axentes do sector forestal. Pero nos creemos que debería de estar representado un abanico moito máis grande de colectivos e persoas que poidesen estar pensando no modelo turístico, no modelo agrario, que poidesen estar pensando tamén na biodiversidade, na conservación da biodiversidade como riqueza para este país, e que estuvera tamén pensando no ciclo hídrico, por exemplo, e nos efectos que causa a proliferación descontrolada de plantacións de eucaliptos. Unha vez máis empezamos a facer o enfoque dun xeito erróneo. Dun xeito erróneo decimos nós porque aínda pensamos que o Partido Popular ten intención de convertir a este país algo diferente do que é hoxendía, cando, como decíamos antes, a xente ten que irse buscando as oportunidades fora e, sobre todo, a xente ten que ir do rural, precisamente porque os modelos que se están desenvolvendo, tanto no lácteo como no forestal, expulsan a xente do rural. Por iso nos apoiamos esta iniciativa porque vai nese sentido. O problema non é o eucalipto, o problema son as políticas do Partido Popular. Moitas gracias.